O conto de hoxe é A casa da mosca chosca, de Eva Mejuto e Sergio Mora. A casa da mosca chosca. Era unha mosca chosca que vivía no bosque. Farta de zoar dun sitio para outro, decidiu facer unha casa. Poderei dormir na cama, poderei estar quentiña, poderei cos meus amigos merendar nunha cociña. A mosca chosca púxose mans á obra e construiu unha casa ben xeitosa. Para inaugurar o seu fogar, preparou unha torta de amora e o seu recendo espallouse polo bosque. Despois colocou 7 banquetas e na mesa 7 pratos. Non cabía ningún máis. Ao pouco petou na porta o escaravello. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca. Fago unha festa para inaugurar o meu novo fogar. E ti, quen és? O escaravello rebello. Que bo cheiro. Podo entrar? Claro que podes. Eres o primeiro en chegar. E moi contentos, os dous puxéronse a merendar. Mais cando ían comezar, pasou por ali o morcego. Mirou a casa e cheirou a torta e petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca e o escaravello rebello. E ti, quen és? O morcego chairego. Gústame a torta de amora, máis que nada neste mundo. Podo entrar? Claro que podes. És o segundo en chegar. E moi contentos, os tres puxéronse a merendar. Mais antes do primeiro bocado pasou por ali o sapo. Cheirou a torta e entroulle fame. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca, o escaravello rebello, mais o morcego chairego. E ti quen és? Eu son o chapo castrapo. Que bo cheiro. Podo entrar? Claro que podes. És o terceiro en chegar. E moi contentos, os 4 puxéronse a merendar. Mais cando ían comezar, pasou polo bosque a moucha. Mirou a casa, oiu a festa e achegouse. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego chairego, mais o sapo castrapo. E ti, quen és? Eu son a moucha repoucha, a que come e non se farta. Podo entrar? Claro que podes. És a cuarta en chegar. E moi contentos, os 5 puxéronse a merendar. Mais cando ían comezar, pasou por ali a raposa. Cheirou o pastel e animouse a entrar. Quen vive neste lugar? A quen teño visitar? A mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego chairego, o sapo castrapo e a moucha repoucha. E ti, quen és? Son a raposa chistosa. A torta ten boa pinta. Podo entrar? Claro que podes. És a quinta en chegar. E moi contentos, os 6 puxéronse a merendar. Mais cando ían probar a torta, pasou por ali o lobicán. Fíxoselle a boca auga co cheiro do pastel de amora e petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego chairego, o sapo castrapo e a moucha repoucha, mais a raposa chistosa. E ti, quen és? O lobicán pillabán. Que pastel tan ben feito. Podo entrar? Claro que podes. És o sexto en chegar. E moi contentos, os 7 puxéronse a merendar. Cando por fin ían probar o pastel, pasou por ali o oso. Levaba toda a tarde na procura de amoras para merendar. Mirou a casa, oiu a festa e pensou: por que non fun convidado? E petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar?
A mosca chosca, o escaravello redello, o morcego chairego, o sapo castrapo, a moucha repoucha, a raposa chistosa e o lobicán pillabán. E ti, quen es? Eu son o oso larpeiro, o máis lamón do mundo enteiro. Este pastel tan prezado, papareino de contado. E colorín colorado, este conto está rematado dun bocado. Espero que vos gustase moito, rapaces e rapazas, biquiños, ata a próxima.